funcionan muy bien. Despois de 4 iniciativas levadas polo Grupo Municipal Popular ao Pleno e aceptadas, o que resulta máis sorprendente, polo Goberno, posto que é unha evidencia que este aparcamento non está prestando a función para que foi diseñado, pois ainda estamos agardando por unha cuestión tan sinxela como é a regulación e garantir a rotación neste aparcadoiro. Pero xa non soamente o goberno local non foi capaz en 3 anos de ordenar este aparcamento, sino que agora, dende fai prácticamente 2 meses, pois acontece que os vehículos decidiron ocupar a zona verde e, polo tanto, pois o que tiña que ser unha zona xardinada convértese nun aparcamento incontrolado xusto ao lado do aparcamento tamén incontrolado de Pontepedriña. Polo tanto, a observación do que acontece aquí é unha mostra da forma de non entender, da forma de non xestionar a cidade de Compostela Aberta, que pasa absolutamente de todo, que non permite que este aparcamento poida ser un servizo para as persoas que acceden e que veñen a traballar ao ensanche e que permite que os vehículos estraguen unha zona verde que foi pagada cos cartos e cos impostos de todos.